Foi o propio detido quen se delatou ao colgar un vídeo nas redes sociais amosando un rifle de alta potencia previamente modificado co que efectuaba disparos. Non foi difícil localizalo, xa que o home contaba con antecedentes por tráfico de drogas. Tras as oportunas investigacións, os axentes da Garda Civil de Boiro procederon ao rexistro do domicilio, onde se incautaron de numerosas armas longas e curtas, tanto de aire comprimido como de fogueo. Tamén acharon varias réplicas de airsoft e un arco de caza, así como unha escopeta de caza co canón e a culata recortada. Tamén atoparon armazóns e canóns fabricados en plástico mediante impresoras 3D. Todas as armas incautadas carecían de documentación e permiso. Ademais dun delito de tenencia ilícita de armas, o detido está acusado doutro contra a saúde pública, posto que no rexistro tamén se interviñeron diversas cantidades de haxix e marihuana, así como útiles para a manipulación das drogas.